Buenos días. Señor presidente, voy a hablar también de Prestige, pero para establecer un paralelismo con la minería contaminante. E que onde, cando estaba preparando un pouco a intervención de hoxe, fun a buscar esta camiseta para poñerme hoxe. Despois deiteime e tive un pesadelo. Tive un pesadelo que era un paralelismo entre o Prestige e Corcoesto. Eu soñei que Corcoesto, ao final, facíase que no 2023 aparecía unha pequena rotura na balsa de Lixiviados e que de repente o que era vicepresidente no 2023, que era un tal Ángel Carromero, os sonos son así de caprichosos, Ángel Carromero decía que a situación está controlada, que solo salen unos hilillos de Lixiviados. Posteriormente rompeu de toda a balsa e arrasou anllóns, as praias, as zonas marisqueiras. Tamén, non sei por que, casualidades dos solos, tamén vimos o señor Agustín Hernández decir que solo hai unha cifra clara e es que non se sabe a cantidad de lixiviados vertidos ao río Anllóns. Posteriormente hubo un macroxuicio que durou 10 anos, donde se xulgou, donde se sentaron, evidentemente non se sentaron o señor Carromero nin o señor Agustín Hernández no banco de acusados, se sentou un capataz de Vimianzo e un oficial de primeira de Corcubió. Cando saiu a sentencia absolutoria, evidentemente a empresa canadiense non pagou un peso por os danos, saliu indemne, pagamos todos. Pois cando saiu a sentencia, Agustín Hernández, que por daquela xa era conselleiro, estaba no Consello de Administración de Gas Natural Fenosa, recolleu un premio pola responsabilidade corporativa en o ámbito ambiental, e no seu discurso dixo que a sentencia viña a demostrar que a declaración de impacto ambiental de Corcoesto era correcta, que a súa labor como conselleiro era correcta. Eu creo que algo ten que ver co que estamos a falar, non? Ben, a megaminería de extracción de ouro mediante extracción por cianuro é unha técnica perigosísima a curto, medio e longo prazo, polos seus efectos no medio ambiente, pola posibilidade de ocorrencia de accidentes, que, segundo a resolución do Parlamento Europeo, é cuestión de tempo a súa ocorrencia, como demostra, ademais, a experiencia. Leo dous parágrafos desta resolución, que di: considerando que nos últimos 25 anos registraronse en todo o mundo máis de 30 accidentes importantes relacionados co vertido de cianuro e que non existe ninguna garantía real de que non volva a producirse un accidente semellante, especialmente tendo en conta o incremento das condicións meteorológicas extremas, por exemplo, intensas e frecuentes precipitacións, tal como se prevé no cuarto informe de evaluación do Grupo Intergubernamental de Expertos sobre o Cambio Climático. Considerando que a minería que utiliza cianuro crea pouco emprego e só en un período entre 8 e 16 anos, pero pode provocar enormes danos ecolóxicos transfronterizos que, polo xeral, non son compensados polas empresas explotadoras responsables, que solen desaparecer ou ir á quebra, sino polo Estado afectado, é dicir, polos contribuintes. E xa non leo máis. Eso sí, a extracción con cianuro é a alternativa máis barata e máis rentable para as empresas. A menos rentable para nós, pero a máis rentable para as empresas. O modelo extractivista consistente en que as empresas estranxeiras sacan os recursos naturais de terceiros países nunca xeneraron riqueza para a maioría destes países, máis ben o contrario. En todos os casos na historia empobrecemos, deixando augas e terras envenenadas, comunidades rotas e unha hipoteca ambiental, social e económica para toda a vida. Nunca este modelo foi a base do desenvolvemento do benestar futuro destes povos. Sexan Perú, Argentina, Ghana, Ruanda, os resultados foron sempre os mesmos: dano ambiental, saqueo e corrupción. As cámaras de seguridade dos bancos están cheos de lingotes de ouro que producen morte e destrucción nestes países. E que o negocio destas multinacionais non sería negocio se se respetasen as mínimas normas de seguridade ambiental ou se tivesen que pagar impostos polos recursos naturais extraídos. Non sería negocio, polo tanto, non lles interesaría. Neste modelo só hai negocios e uns, as multinacionais, levan o ouro e outros, neste caso galegos e galegas, pagamos nos próximos 100 anos o pasivo ambiental, é dicir, os efectos duradeiros do cianuro, arsénico, metais pesados e pagando os controis para evitar as roturas de balsas. Por non falar da aberrante irracionalidade do capitalismo, representado na máxima expresión neste tipo de empresas, como Barrick Gold,
donde el 88% de oro extraído en el mundo no tiene ningún uso, digamos así, productivo, sino que es simplemente para la especulación. Solo el 12% tiene una utilidad productiva y, además, esta demanda para usos productivos podría estar cubierta por una política de reciclaje adecuada. A cambio, envenenase agua, destruye esa agricultura, ganadería, tejido social, en definitiva, alternativas que podrían proveer un futuro, alimentación, agua potable, trabajo, redes de solidaridad, madeira, en definitiva, futuro. O capitalismo solo entiende de beneficios monetarios a corto plazo, o resto no le importa. Nada que ver con una economía pensada para las personas. Las personas no necesitamos oro para vivir. Necesitamos agua, alimentos, ensino, sanidad, cultura, natureza, e vai contra a racionalidade se o que se procura o interés xeral. Apostar por un modelo como este, donde unha empresa estranxeira levase en un período de 10 anos as reservas de ouro dunha zona, utilizando a técnica máis proveitosa para ela, o máis barata posible, polo tanto tamén a máis perigosa e contaminante, utilizando man de obra barata indígena, traendo de fora os empregados cualificados, sen pagar impostos, recibindo subvencións e deixando para o futuro contaminación e incertidume. Observamos tamén con inquietude que este goberno poida pensar que este tipo de emprendimento será a salvación do noso rural. Aquí non estamos só a falar da utilización ou non dunha sustancia como cianuro, estamos a falar de modelos de futuro. O do cianuro, que é o da desesperación hipotecando o futuro a cambio de limosnas dos poderosos, na que vemos unha gran diferencia coa actitude dos vellos deste país cando plantaban árboles, sabendo que eles xa non iban a disfrutar dos frutos destes árboles, senón que iban a ser para os seus filhos e para os seus netos. En cambio, nós apostamos por solucións que deixan o mundo peor para os que veñen detrás. Despois de casi 30 anos de goberno, vostedes son responsables en gran medida da situación da Galiza actual, cunha crise demográfica sin paragón no resto de Europa. O ano pasado, no 2012, Galiza perdeu 17.999 habitantes. Vostedes tamén son responsables de que un país onde formarse, estudar, traballar, non significa nada, onde a cualidade máis importante para encontrar emprego é ser amigo do alcalde ou do presidente da Diputación. Onde a xente que se forma e traballa honradamente son outsiders deste sistema. En cambio, os que valen impostos, os que teñen dinheiro en paraísos fiscais, os que pagan en B o Partido Popular son os cidadanes exemplares neste país. Os que son recibidos polos gobernantes deste país, onde os sectores estratégicos se desmantelan, naval, agrario, eólico, renovables, onde non foron capaces de facer política de ordenación do territorio, onde se permite fomento ao uso das grandes superficies mentras pecho o pequeno comercio, onde se permite o negocio das eléctricas a costa dos demais, coa enerxía máis cara de Europa a costa de impedir o desenvolvemento dunha producción enerxética limpa. A única posibilidad, ademais, de que estes proxectos se deben a cabo neste país é propiciarlo un estado de cousas que leve a xente a total desesperanza. As súas políticas contribúen a eso. O único argumento seu dos altavoces populares é que non hai emprego e que hai que aceptar estas inversións e que contaminen, porque o primeiro é crear emprego. Vostedes que crean as condicións de desemprego e desesperanza son os que din que hai que aceptarlo porque non queda outra opción. Pero sí que hai alternativas. Hai outro país dentro deste, hai outro modelo distinto o provisto polo sistema onde o afán de lucro e de explotación fere permanentemente os recursos do noso planeta. Entendemos que as circunstancias económicas e sociais de Galicia exixen un desafío intelectual e político que rebase moito a aplicación irreflexiva automática das recetas chatarras enviadas polos poderes corporativos do orde mundial. Hai persoas, hai persoas con capacidade que asisten desde fora a esta conxura de necios que este país, este goberno. Pódense promover actividades productivas que beneficien ao país, capaces de manterse no tempo, sen deprezar a natureza. Pódense desenvolver un potente sector agrario empezando porque Galiza produza suficiente para alimentarse. Pódense frear a perda de superficie agraria para a producción de alimentos e construir un modelo de monte diferente do actual, multifuncional e que se chame rentable económica e socialmente, que cree máis emprego que o modelo actual. Pódese fixar poboación no rural, pódese democratizar a enerxía aproveitando o potencial deste país para ter un modelo máis limpo, máis barato, máis racional, descentralizando e centrado no autoconsumo. Pero hai que evitar os privilexios a Unión Fenosa, a Endesa, a Iberdrola,
Pódense que poñer límites ás grandes superficies que abusan dos productores de leite, dos de polos, e potenciar o pequeno comercio de cercanía que crea 4 veces máis emprego e que deixa a riqueza no país. Pódese facer política de rehabilitación de vivendas en vez de facer o que fan vostedes en Barreiros. Pódese apostar pola educación de calidade e polo cuidado dos maiores en vez de recortar continuamente nestes sectores. E todo isto é incompatible co modelo da megaminería do cianuro. É incompatible coas políticas que favorecen os pobres dos nosos recursos. O goberno, un goberno que busca o interés xeral, debe explorar unha infinidade de alternativas para o crecemento e desenvolvemento armónico da economía onde existan actividades sustentables. Por último, quero acabar tamén dicindo que fai pouco que saiu un documental francés que se chama Os nosos fillos nos acusarán. Fala do feito de que a xeración seguinte será a primeira da historia moderna que será menos saudable que os seus pais. Un documental realizado por Jean-Paul Jot, no que se aborda a tragedia do envenenamento das terras e a degradación da saúde propiciada por este sistema industrial intensivo. En Europa, cada ano, 100.000 nenos morren de enfermedades provocadas por factores ambientales. Por lo tanto, nós non queremos que os nosos fillos nos acusen. Por eso, apoyamos esta iniciativa legislativa. Como creemos que o Partido Popular tamén a vai apoyar, por cuestión de humanidade, tamén pedimos a liberdade de voto para o señor Aurelio Núñez, para que sexa coherente con seus pensamentos. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario Socialista, señora Vidal.